Gracias, presidente. O apelido é Davila. Moitas grazas. Nada, moitas grazas. Nada, pois hai unha frase de Séneca que decía: nada se parece tanto á injustiza como a xustiza tardía. É ben certo, e por iso se trae hoxe aquí a esta comisión unha iniciativa do Bloque Nacionalista Galego para poñer en evidencia a situación nefasta que están a sufrir os xulgados de Pontareas. O Ministerio de Xustiza anunciou en xaneiro de 2026 a incorporación de 19 novas prazas de xuíces e xuízas en Galiza, 19 prazas das 500 en todo o Estado, co obxectivo de reforzar todos os novos tribunais de instancia e tamén as audiencias provinciais. Estas novas prazas xudiciais destinadas a Galiza son claramente insuficientes e fican por debaixo das necesidades reais en moitos xulgados situados en grandes vilas ou que son partido xudicial. Este é o caso de Pontareas, que non participou deste reparto de novas prazas, cuestión que provocou enérxicas protestas institucionais, tanto por parte do Concello como da Xunta, ben o sabemos, a primeiros deste ano. Pontareas, cunha carga moi importante de traballo e importante tamén colapso nos xulgados, debía ser unha das principais candidatas para ampliar este cadro de xuíces e xuízas, xa que abrangue unha comarca do Condado Paradanta, con 9 concellos, como son Arbo, A Caniza, As Neves, O Covelo, Crecente, Mondariz, Mondariz Balneario, Pontareas e Salvaterra de Miño, con máis de 53.000 habitantes. O Tribunal de Instancia de Pontareas só conta cunha sección mixta de instancia e instrucción, con 3 prazas xudiciais na sección civil e de instrucción, así como a oficina encargada da xestión do Rexistro Civil. E as estatísticas publicadas polo Consello Xeral do Poder Xudicial evidencian que dende hai anos o número de asuntos rexistrados polos xulgados de Pontareas, o Tribunal de Instancia, excede especialmente na orde civil, o límite máximo que, segundo o baremo do propio Consello Xeral do Poder Xudicial, pode soportar un órgano xurisdiccional destas características, con cifras que justificarían plenamente a creación dun novo órgano que estivera dotado dunha plaza de xuiz ou xuíza e, por suposto, dos funcionarios das diferentes seccións cos medios de apoio necesarios. De non creala, polo menos sería convinte ter unha praza de persoal de reforzo co seu correspondente persoal funcionario tamén. Se comparamos as vilas da provincia de Pontevedra, segundo o informe do presidente da Audiencia de Pontevedra, nos di que Pontareas ten un rexistro no ano 2024 de 1.471 casos no civil, 712 no penal e de Biosen 289 casos, que se podemos comparar con outras localidades da provincia que teñen tamén xulgados, Caldas moitísimo menos, a Estrada tamén, máis parecidos ao noso serían Vilagarcía e Porriño, pero sempre por debaixo do de Pontareas, así que con isto sería totalmente justificado que esas 800 entradas de casos que marca como límite o Consello Xeral do Poder Xudicial xa di claramente que afecta negativamente a atención urxente debida aos procedementos con vítimas en situación de maior vulnerabilidade. Por lo tanto, serían necesarias melloras que fagan dunha administración de xustiza máis rápida e máis eficaz, e así o determina, ademais, este citado informe. Outra cuestión que afecta a esta situación de colapso é a situación na que se atopa o seu cadro de persoal funcionario. Pontareas adoece de deficiencias en recursos humanos e tamén en medios, producindo estas demoras significativas na tramitación dos procesos xudiciais e nas sentenzas. Os xulgados de Pontareas contan con estruturas pouco consolidadas. O persoal funcionario adoita pedir traslado en canto ten ocasión, convertíndose en órganos de paso e dificultando a estabilidade e continuidade normalizada deste servizo. En Pontareas esta situación está a producir unha presión engadida no persoal funcionario que deriva en distintas baixas laborais relacionadas, segundo o mesmo persoal afectado, coa insente carga de traballo, coas condicións organizativas desfavorables e, ademais, cun deterioro manifesto e progresivo do clima laboral.
E agora, pois, os ánimos non foron a mellor, foron a peor, porque, engadido a que esta plaza non foi creada en Pontareas, tamén atópase, ademais, estar pendente a incorporación dunha nova suíza no xulgado número 2. Polo tanto, agora están sin ninguén. Así como que a titular do xulgado número 1 vai ser sustituída por un novo suízo ou suíza recén saída da academia. Asemade, foi sustituído hai pouco o letrado director, que era interino, e a tramitadora que cubría o rexistro foi cesada o pasado 24 de abril e non foi incorporada a súa sustituta hasta o 11 deste mes. Polo tanto, o resto do personal se veu abocado a facer quendas para atender por rotación o resto deste traballo. E o día 2 de xuño a Consellería cesou a un auxilio e a un xestor que, como se encargaba este último de violencia de xénero, foi sustituído xa, mentras que a outra plaza pois aínda está sen cubrir. E por si todo isto fora pouco, as persoas sustitutas en baixas laborais son cesadas cando muda a situación administrativa do titular, é dicir, por exemplo, cando collen estas persoas a xubilación ou cando collen unha incapacidade permanente ou temporal. Así que son incorporadas novas persoas que chegan sen formación, co que isto supón novamente co atraso dos procedementos, así como a baixada moral e situación laboral precaria no resto do funcionariado. Por lo tanto, é palpable o malestar das profesionais funcionarias, das letradas e das suízas que están traballando en condicións intolerables a estas alturas e, por outra banda, pois, que os casos permanecen paralizados, facendo que os administrados sexan os últimos perxudicados e sufridores desta cadena xudicial. Polo tanto, é imprescindible que o Estado dote dos novos órganos ali onde sexan precisos para evitar estas situacións de colapso, como acontece en Pontareas, porque que pasa con estas plazas? Por que non dota o Estado destas novas plazas de Suíza e Suíza como as que precisamos en Pontareas? Bueno, pois porque con carácter xeral desde o ano 2010 ningún dos gobernos do Estado, nin Partido Popular, nin socialistas, crearon xulgados novos en localidades da Galiza. E isto é indicativo dunha estrategia que pasa por minimizar os xulgados nas vilas máis pequenas. No BNG creemos que é o contrario, que canto máis cerca este a xustiza da xente, pois máis eficaz e áxil pode ser, e iso pasa por fortalecela e mellorala. E, por outra parte, tamén é urxente que a Xunta dote do persoal funcionario necesario para estes xulgados, porque sin persoal funcionario que tramite esta administración é ben difícil que eles traballen nunhas condicións dignas e que, polo tanto, estas plazas deixen de ser de paso, que as persoas podan vivir na localidade como corresponde. Así que, por todo isto, o BNG trae hoxe unha demanda clara ao Goberno da Xunta de Galiza. Primeiro, instar ao Goberno do Estado a crear esa nova praza de Suíz ou Suíza. En segundo lugar, facilitar os datos sobre o volumen de carga de traballo que ten este xulgado na actualidade e, polo tanto, tamén, evidentemente, comprometerse co Estado e co Concello a dotar do persoal necesario de apoio esta nova praza de Suíz ou Suíza que debe crear o Ministerio. De momento, nada máis. Grazas, presidente. Moitas grazas, señora Fernández Avila. Ten agora a palabra por un tempo de 8 minutos